Bueno, pois vamos logo entrar, despois destes prolegómenos, no tema fundamental que son as embarcacións tradicionais, e aquí habría que, de alguma maneira, empezar xa un pouco a referirse ou definir e marcar que é o que son as embarcacións tradicionais. E isto, como outras moitas cousas, é opinable, é unha materia que admite distintos puntos de vista, pero desde o meu punto de vista as embarcacións tradicionais son aquelas que están ligadas ao modo de vida tradicional. E cal é o modo de vida tradicional? Bueno, pois podíamos definir como aquel que se encuadra dentro de un período de transición que iría desde o post-feudalismo, da maneira de producir post-feudal, ata a precapitalista. Eso serían as embarcacións tradicionales. Desde o momento en que desaparece ese tipo de vida tradicional, as embarcacións tradicionais, desde o meu punto de vista, pois perden o seu significado, aínda que despois, como veremos ao final, pois, bueno, pois hai intentos moi loables de intentar ou de alguma maneira querer recuperar, pero desde logo nunca van a ter a impronta nin a presencia que tuveron nese modo de vida tradicional, porque cada modo de producción, cada modelo de sociedade ten os seus apeiros, ten a súa maneira de producir e ten os seus medios de comunicación, como son os carros do país, que desapareceron evidentemente porque desapareceu ese modo de vida tradicional, e o mesmo pasa cas barcas. Desaparecen esas constantes que provocan a irrupción das barcas como elemento fundamental, como auténticos camiños sobre o río, e acabada a festa, morta a romería, non? Algo así poderíamos decir acerca destas da pervivencia das barcas tradicionais, de tal maneira que o momento dourado, o mellor momento que tuveron este tipo de embarcacións, habría que situalo no medievo e ata mediados do século XIX, e un pouquiño o final sí que ten unhas datas xa máis concretas que se poden fixar, mentras que o inicio da singladura deste tipo de embarcacións pois é máis difícil de fixar no tempo, e non poderíamos precisar se foi no século VII cando empezaron a prodigarse ou foi no noveno. O que sí é certo é que a partir do século X sí aparecen na documentación. Antes a documentación é moi escasa e temos que mover no mundo da hipótesis. Repito que o momento final sí ten unhas datas máis concretas, e a partir do século xa XVIII empeza un pequeno decaemento, pero será a mediados do XIX cando lle podemos poñer esas datas, primeiro ca desamortización de Mendizábal, pero sobre todo en 1866 ca promulgación da Lei de Augas, que declara estas como augas públicas. Polo tanto, pérdese de alguna maneira pois ese sentido que tiñan para señores, mosteiros, foreiros, sulforeiros, etc. E logo despois, aí tamén estamos falando xa a alturas da segunda mitade do século XIX, como podemos falar da intrusión dese precapitalismo, dese esmorecemento desa sociedade tradicional, que pouco a pouco vai perdendo vixencia, e con el van perder tamén as barcas, non? Bueno, vamos a falar un pouquiño ahora xa logo en concreto das barcas e das súas características. E o primeiro que temos que decir é que a navegación destas barcas tradicionales ao largo do cauce do Miño é unha navegación transversal, e por os motivos que vos contaba ao principio. Unha navegación longitudinal sería prácticamente impensable. Hai que pensar que co dato que vos daba antes de 400 muros entre caneiros, pesqueiras e presas que hai desde o curso alto ao curso baixo, eso dá unha media de un muro ou unha presa cada 775 metros. Entón, non há lugar a esa navegación longitudinal, non? Entón, estamos sempre diante dunha navegación de curto radio e transversal, que se dedica basicamente de cruzar de unha orilla a outra orilla. Nunca nos vamos a topar pois alguén que nos diga, bueno, vou de Lugo hasta Portomarín navegando, ou desde Portomarín a Ourense. Eso sería prácticamente un imposible, sería un imposible por eses condicionantes físicos aos que facíamos alusión. Dentro da
das barcas e desas características de navegación transversal hai que facer referencia aos portos, como que víamos na filmina anterior ou na diapositiva anterior, e vemos neste os portos das embarcacións de paso non teñen nada que ver ca idea de porto que temos na cabeza. Non hai un peirao con unhas dársenas, con un edificio, con nin siquiera un galpón. Os portos fluviais do río Miño son zonas de arenal, zonas propensas ou propicias, que teñan algo de vegetación, que teñan algo de sombra, para arrimar as barcas como están arrimadas aquí estas no concello de Pantón, sin outro tipo de infraestructuras, e además que a circunstancia de que cando veñen esas cheas moitas veces a xeografía, a morfoloxía do terreno cambia e cámbiase o lugar de ubicación das barcas, non? Falando do tema das barcas e dos portos, dáse tamén outra circunstancia, os grandes pasos de barca, como o de Chouzán, que aparece nesta foto dos anos 50 do fondo de Chamoso Lamas, están ao remate ou ao inicio de camiños principales, neste caso de un camiño real. É o significado que teñen, porque non pode haber un porto con un paso importante que non teña despois unha continuación terrestre, por decirlo de alguna maneira, non? E falando dos portos, aquí traemos a colación esta imaxe onde aparece a toponimia de porto ou barca ao longo da provincia de Lugo. Hai 18 topónimos que levan o de Porto, Barca, Porto Vexán, Agrado Porto, Porto Marín, Porto Tide, Porto Meñe, o Barco. Polo tanto, isto xa nos reflite de alguna maneira a importancia que van a ter os pasos de barca ao largo do río Miño. Cando nos aparece no topónimo, quérenos decir nin máis nin menos que nese lugar houve unha presencia duradeira no tempo dos pasos de barca, e a barca marcou suficientemente a ese lugar como para que leve o nome de porto ou barca, non? Falando agora un pouquiño dos construtores das barcas e do tipo de barcas, antes de entrar en outros detalles acerca delas, non? Bueno, o primeiro que hai que dicir das embarcacións tradicionais é que certamente son vehículos, medios de transporte que non teñen nada que ver ca produción industrial, artesanales e tradicionales. E isto a onde nos leva? Lévanos ao punto de reflexión e de debate das tipoloxías das barcas. Sendo un modo de produción artesanal, é prácticamente imposible que haxa modelos iguais. Non existen modelos puros, aínda que si hai uns modelos que falaremos despois, a partir dos cales se fan outro tipo de barcas con pequenas variacións, non? E aí entramos nun mundo de causalidade bastante amplia. Entonces, quenes construyen as barcas? Quenes son os constructores de barcas? Fundamentalmente, obviamente, carpinteiros, facendo un distingo entre carpinteiros profesionais con taller propio e carpinteiros, chamémoslle ocasionales, ou xente ou veciños que teñen habilidades e teñen talento para a carpintería, ou que ao longo do ano lle dedican certos meses a teitar casas ou a facer outros traballos de carpintería, e tamén son eles os encargados de facer estas barcas tradicionais, non? En este caso concreto estamos diante de un batuxo en Guntín, Manuel Rodríguez é o carpinteiro, en Santalla, na parroquia de Francos, do concello de Guntín, que ao longo da súa vida, el mesmo contaba, ten feito o que el recordase prácticamente unhas 20 barcas para ele e para veciños do lado, sin que, neste caso, podamos falar de un carpinteiro profesional ao 100%, senón dese veciño habilidoso e con talento e que ao longo do ano vai facendo traballos tamén de carpintería. E aquí vemos como nun galpón se pon a montar a barca
barca. Este é unha das partes iniciais do proceso de montaxe, seguindo as plantillas que eles teñen. As plantillas son os laterais da propia barca, o que lle chama lenzos, e que ao longo do río recibe distintos nomes. A madeira utilizada, neste caso é o pino, é o piñeiro, e como el vendí con tabla verde, porque estaba a estar sumerxida no río, e que hai un matiz cando a tabla verde non está curada, cousa que ven pasando no século XX, pero que no modo de vida tradicional non ocorría así, porque a xente se preocupaba de cortar a madeira en bon tempo, a finales de agosto, inda que parezca increíble e temos todos a idea de cortar a madeira no inverno. Para este tipo de labores cortábase a final de agosto, se deixaba a curar, pois eso, a mellor un mínimo de 2 anos, algunhas partes da barca, como o nervio central, en algunhas zonas chamado domo, riostra, pois incluso se cortaba a madeira para que collese a curvatura necesaria para logo despois aplicar na barca. Se facía un burato no chan e se lle ponía peso con auga para que a madeira combase, posto que a madeira non se pode cortar en contra da veta porque perde resistencia e non cumpliría a súa función. As tabuas, como está poñendo aquí Manolo ou Manuel, pois van á xunta, se son verdes van retacadas, van moi pegadiñas, e se estuvesen curadas irían con un mínimo de holgura, porque ao botalas na auga hinchan, e o efecto que evitaría que se inundase a propia barca. E aquí está o resultado final do seu batuxo da zona de Guntín. As madeiras utilizadas para a construción de barcas nese modo de vida tradicional casi exclusivamente é o castiñeiro, debido, entre outras cousas, a súa abundancia e as cualidades que ten este tipo de madeira. Más modernamente, volveuse ou se introduce, mellor dito, o pino ou piñeiro, e logo para algunhas outras partes como remos, remas ou pértiga, tamén se utiliza o amieiros ou o ídalo, non? A madeira de pino, inda que temos a idea de que é moi ruín e non se utilizaba antigamente, se utilizaba de castiñeiro, ten tamén certas cualidades, e é que unha barca como esta, feita en piñeiro, tú pola no río e deixala na auga e non pudre nin deteriora. O problema ven si se saca, lle dá os corpos, meter na auga, entonces aí o pino sí que desaparecería, se corrompería e acabaría a barca totalmente destartalada. Pero repito que a materia prima fundamental que se utiliza para a construción de barcas é o castiñeiro, por as súas cualidades. Con respecto a... aquí volve estar Manuel nunha navella que pretende sustituir ao pé dun caneiro ali en Francos, non? Toda unha vida pegada ao río, como outras moitas xentes das que vivían casi exclusivamente do río e do que o río lles daba e da dinámica que provocaba a vida que florecía ao longo e ancho do río Miño, non? Vamos a falar un pouquiño das funcións que tiñan as barcas. E as funcións, basicamente, son variadas e as que vos podedes imaginar ligadas ao modo de vida económico e ese modo de vida tradicional. Pódese falar do uso comercial para gandos, para carros, ou as que se utilizaban para o paso de carros, que son sempre barcas de paso, teñen a peculiaridade con respecto ás outras de que o piso teñen un reforzo especial e, por exemplo, aparece recollido aquí na zona en torno a Lugo como para que o carro non se mova, leva unha especie de raíles por onde se meten as rodas e queda aí encaixonado, e iso non permite que haxa vaivés dentro da navegación, posto que esa circunstancia sería bastante peligrosa. Este é outra das funcións que aparece recollida en moita documentación, como é o carrexo de area. A area antes acábase fundamentalmente dos ríos e do río Miño, das súas zonas de praias e arenais.
e era algo moi demandado, e aquí vemos no porto, en San Vitorio do Saviñao, a un veciño con unha carga bastante completa de area para logo a obra civil que se solía facer mesmamente nun radio ao mellor de 5, 10 ou hasta 20 kilómetros. Bueno, aquí vemos outra imaxe de unha barca de paso onde aquí a función sería de pasaxe de gando, aínda que a foto máis ben nos leva hacia un paseo, unha pequena esmorga do señorito do lugar que cruza dun lado a outro do río, pero esta foto nos amosa a capacidade que tiñan estas barcas, outra das súas funcións. E aquí nos aparece unha foto tamén antigua dos Peares, onde vemos o barco de Dornas e con outra das funcións que tiñan as barcas, como é a pesca, preparando as artes de pesca, neste caso concreto un trasmallo para pillar o peixe. Aquí nos volve a aparecer o barco de Dornas, noutra foto do fondo de Chamosolamas, este no paso de Chouzán, un gran barco de Dornas, onde tamén o que vai a facer neste caso concreto é a función de pasaxe dun lado a outro para comunicarse veciños de unha marxen con respecto a outra. Aquí vemos outra embarcación carretando pipos de viño xa no momento dos anos 70 en que os encoros xa é o momento final das embarcacións. Hoxe é unha estampa que xa tampouco se ve, digo que nos anos 70 e no encoro de Belesar vai a barca cargada con pipos de viño para levarlle ao millor algún viñateiro que o trouxera para Lugo, que era un dos lugares de exportación dos viños da Ribeira Sacra. E aquí vemos outra das funcións, que a barca de pouso, transportando de unha ribeira a outra, dun lado a outro do río Miño, as uvas na época da vendima. E aquí vemos outra tamén das funcións ou dos usos que tiñan as barcas e que podemos definilo como o lecer. As barcas tamén eran, de algún xeito, o lugar ou o vehículo onde un domingo que se reunía a familia, un día de festa, se baixaba ao río, se comía ao lado do río e logo se aproveitaba para todos xuntos dar unha voltiña, pasar ver un familiar ou sacar unha foto, como este o caso, a familia ou parte da familia ao completo. Hai outro tipo tamén de lecer que me gustaría referirme a él, pero que eu non encuadraría dentro do que as embarcacións tradicionais, porque está fora dese modo de vida tradicional e que creo que en algún panel vin algunha foto dese tipo de embarcacións, que son as famosas lanchas. Ese é un fenómeno que se dá fundamentalmente nas cidades e nas vilas, Lugo, Ourense ou vilas como a Monforte. E é un tipo de lecer que está moi ligado xa a unha naciente sociedade e a un naciente modo de produción que vai arrumbando esa vida tradicional, e é o lecer burgués. É moi distinto a este, que está moi directamente relacionado co día de festa ou co día de reunión da familia, mentras que o outro que se fai en lanchas, que xa é outro tipo de embarcación, estas embarcacións que teñen proa, incluso popa, pois sí que están máis asimiladas á idea de progreso, á idea de modernidade, a unha suposta maior capacidade, empezan a aparecer a finales do 19. Claro, alguén pode dicir, pero iso non é tradicional, posto que xa leva máis de 100 anos circulando por os ríos. Pois sí, pudera selo, pero non é a embarcación tradicional que arranca do medievo e que se vai a manter durante séculos hasta o 19 e en moitos casos con un proceso de esmorecemento hasta mediados do século XX, cando aparecen os encoros, cando o proceso de emigración e o cambio xa definitivo hacia un modo de produción capitalista. Vámonos logo aos barqueiros. E os barqueiros é unha figura que está directamente relacionada e ligada ás barcas de paso. Non se pode falar de barqueiros cando estamos falando de barcas individuais, que é outro dos usos, a utilización individual para o servicio dunha casa, ir de pesca, ir ao caneiro,
trasladar abono dun lado a outro, ao mellor algunha pequena facenda, algún pequeno produto. Cando falamos de barqueiros, temos que ligar sempre as barcas de paso, que, como veredes despois, abundan ou son tan abundantes no río Miño, non? Estes barqueiros, e aquí traemos a colación pois un foro do mosteiro de San Vicente de Pombeiro, en Ferreira de Pantón, do século XV, ano 1448, onde o prior do convento pois ya fora, e aquí empezan os barqueiros a deixar de ser individuos anónimos na documentación e empezan a ter nombre e apellido, un tal Pedro de Ribadesil e o seu fillo Alonso Pérez, non? E, bueno, este é un dos momentos, hai outro tipo de documentación tamén en outras provincias, ao mellor algunhas do século XIV, onde se empeza a ver moito foro, e do século XIII ligado ás barcas, inda que os máis abundantes están relacionados cas pesqueiras e cos caneiros, non? E aquí, bueno, pois podemos ver as condicións que se lle impoñen o tal Pedro de Ribadesil e o seu fillo, entre outras o pago de unha cantidade anual que vence sempre na festividade do mosteiro, que é San Vicente. Outras das condicións é que se lle permita o paso ao personal, chamémosle do clero da iglesia, os gregos e monxes do mosteiro, tanto de Ribadesil como de Pombeiro, e todas aquelas persoas que de alguna maneira vayan a aportar ou vayan levar algún tipo de presente a algún deses mosteiros. Para eses, como especifica o foro, a viaxe é gratuita, e para o resto do personal hai que empezar a cotizar e hai que pagar, como non podía ser de outra maneira, dado que o foreiro, Pedro de Ribadesil, a súa vez, tenlle que pagar ao mosteiro de San Vicente, tenlle que pagar unha cantidade anual determinada, non? Os barqueiros van a ter, como vos decía antes, en consonancia cas barcas tradicionales, a época dorada hasta ese mediados do século XIX, inda que cunha distinta evolución, ou unha evolución que ven marcada por unha serie de sucesos de contexto económico e político. Mentras no medievo os barqueiros están ligados fundamentalmente aos mosteiros, casi exclusivamente, como veremos despois, evolucionando e indo movéndonos no tempo, este sería o esquema e a condición fundamental ata o século XV. Pero a partir do século XV, cambiando as condicións políticas da península, empezan a coller máis forza as casas grandes ou as casas señoriais, o que podíamos denominar nobleza, para logo, a partir do XVIII, empezarnos xa a aparecer na documentación persoas individuales, pero aínda aforadas. E só a partir da desamortización de Mendizábal do ano 1835 este tipo de foros empeza a decaer, sobre todo os que están ligados aos mosteiros, e ca Lei de Augas que vos dicía antes, de 1866, cando se declaran públicas, desaparecen xa os foros, a cousa, por así decirlo, se liberaliza, a circulación por os ríos e, polo tanto, a propiedade das barcas, e aí entramos xa nun mundo de causalidades. Bueno, traía aquí a colación para ver a evolución unha serie de documentos do catastro de Ensenada. Este serían xa 3 séculos despois, de 1753, este en concreto do paso de barcas de Chouzán, donde nos di o texto na pregunta 37 deste famoso catastro de Ensenada que hai un propietario chamado Antonio López, que é o barqueiro, pero Antonio López a súa vez lle paga foro a Joaquín Losada, que é veciño de Santiago, que é o principal foreiro, e que a súa vez lle paga o foro principal á abadesa do Real Mosteiro de Santiago, onde foron parar as monxas de Chouzán, que, se mal non recordo, aquel era un mosteiro dúplice de monxes e monxas, cousa que foi de alguna maneira por real designio anulada, e as monxas foron exiliadas, neste caso concreto, para Santiago, non? Tamén nos dá algúns detalles máis esta información, como é o transporte de pasaxe e tamén o transporte de materia ou material ou abonos, neste caso concreto, cos
cita especificamente. E este sería un caso, a 1753, de pervivencia da iglesia ou deses vellos mosteiros nos pasos de Barca. Logo traemos a colación outro que é o de Pincelo, e neste documento de Pincelo aquí xa o mosteiro non pinta nada e nos di claramente que a Barca é propiedade do señor de Terrelos, que é un pazo. Por lo tanto, estamos diante xa da presencia importante que empeza a finales do medievo das casas señoriais ou da nobleza galega. E logo temos aquí outro foro que é de Porto, donde xa non aparecen nin mosteiros, nin casas señoriais, sino que son uns uforeiros os que lle alugan o propietario, o barqueiro concreto, que debía ter por aquí o nome, pero que, bueno, en todo caso non ten ahora maior importancia, posto que o documento traía para ver como se empeza a diversificar. Antes era casi un monopolio de mosteiros e 3 séculos despois o encontramos moi diversificado, e aquí neste caso concreto xa estritamente na sociedade civil e fora incluso do ámbito señorial. E logo este outro que é da Sariña, na zona de Chantada, que comunica Sariña con Portotide, pois aquí xa nos encontramos con un veciño normal e corriente, o mellor dunha casa con certo poder, pero tampouco non moi grande. Ali naquela zona non hai pazo de ningún tipo, e o propietario sementa como un veciño. Tamén é importante o documento, posto que nos fala do tipo de transporte que fai este tipo de barcas, que é o de pasaxe e o de abonos de un lado para outro da ribeira, dado que aquela é unha zona de moita presencia da viticultura. Seguindo ca evolución un pouquiño do que quenes son os propietarios e quenes controlan os pasos do río, aquí nos encontramos con unha gráfica dos señores do río na provincia de Ourense. E se vos fixades, esta perteñece a finales do medievo, e nos atopamos nesa tarta con que os mosteiros, a catedral e o bispo de Ourense detentan o 92% das barcas que hai na provincia de Ourense. E aparece nunha posición moi marginal o concello propio de Ourense con un 4% e o conde de Celanova con outro 4%, unha proporción prácticamente marginal, que nos fala dese control, casi monopolio dos mosteiros e da iglesia como os señores do río. Bueno, aquí tedes unha relación da importancia que ten xa no medievo a nivel das rentas que xeneran unha das barcas de Ourense. Na capital hai 2 barcas, porque a pesar de que hai unha ponte bastante común, como lle ocorre tamén en Benesar e en certa maneira en Porto Marín, que ao longo do tempo, desde a alta idade media ata o século XIX, estas pontes pois a veces esborrallan, a veces teñen desperfectos, a veces non cumplen a función comunicativa para que están pensadas, e son as barcas as que as suplen de alguna maneira. E en Ourense parece que este era un problema bastante habitual durante o medievo, de aí a presencia de 2 barcas, a barca do Porto Vello e a barca do Porto Auriense. E logo aquí vedes na evolución xa a mediados do século XVIII, en 1753, como vai cambiar radicalmente a propiedade, con respecto ao medievo, a propiedade das barcas na provincia de Ourense, de tal xeito que aí os mosteiros pasan do 92%, a iglesia pasa do 92% a controlar só o 30%. O outro 31% sería a clase nobiliaria, os grandes señores como o conde de Ribadavia, Monterrey e Amarante, o concello con 8%, internacional outro 8%, e particular, que aquí xa empeza e ten relación cos documentos de Ensenada que vos enseñaba antes, un 23% son de propiedade particular. As barcas teñen, as barcas de paso, un gran valor estratégico, como se ve neste cuadro. O mosteiro de Oseira, que é un dos grandes de Galicia e un dos grandes que exerce o poder e o control no río Miño ata prácticamente o século XIX, ata a desamortización de Mendizábal, onde cae en práctica ruína ata despois do século XX.
vedes, repito, a través deste cuadro, a dedicación, a importancia que ten a barca, posto que cubre un período prácticamente de 50 anos, onde vedes que o orzamento que o propio mosteiro lle adica a unha das barcas importantes que teñen eles perto do Ribeiro, como é a de Castrelo do Miño, ou perto do Ribeiro, no Ribeiro xa para exactamente, non todos os anos, pero casi todos os anos se lle vai dedicando pois unha pequena partida, un orzamento económico para que as barcas estén en perfectas condicións. Isto nos reflite a importancia que tiña a pasaxe, que tiñan as barcas de paso nese tipo de sociedades. Se non fosen tan importantes, os propietarios, neste caso o mosteiro, non lle dedicarían o esforzo orzamentario que lle están adicando aquí neste momento, non? As barcas de paso, que son as que de alguma maneira lle dan seña de identidade, un valor estratégico a parte do social e a parte do económico, un valor estratégico de primeira magnitude, non só, repito, para a sociedade, para a economía, dado que, por exemplo, cando a presencia das tropas napoleónicas a principios do século XIX e se adentran no territorio, o primeiro que se afunde no río Miño, como por exemplo no caso de Belesar, nese momento a ponte estaba inutilizada, e as barcas para evitar que o enemigo pois cruce por elas. É obvio tamén comentarvos que nos lugares de paso destas barcas, pois cando había ou algún problema de inseguridade ou se quería controlar ou fiscalizar o paso de determinadas persoas, influencias, corrientes, etc., ou mercadorías, o lugar no paso de barcas era un lugar estratégico, é ali onde se controlaba e onde se fiscalizaba. Bueno, este mapa que nos fala dos pasos de barca na provincia de Lugo en número de 22, pois, bueno, deixa ben as claras de alguna maneira a importancia que teñen estes lugares de barcas de paso, estes lugares que suplen de alguna maneira as pontes, que vos decía antes que na provincia de Lugo sería de Lugo, Portomarín e Belesar, tres solo para este tramo grande do río, pero claro, o resto do espacio está perfectamente cuberto por eses pasos de barca e a circulación é totalmente dinámica dun lado ao outro, entendendo, encartándoa e contextualizándoa nunha economía non de mercado, sino nunha economía de un movimento económico de curto radio, supramunicipal ou como moito, podíamos decir, comarcal, produtos que van ás feiras, que cruzan dun lado a outro, mercadorías, gando, etc., non? 22, decíamos, na provincia de Lugo e 27 nas provincias de Ourense e Pontevedra. Estamos, polo tanto, falando de 52 pasos de barca constatados e que hai ao longo do río Miño. Estes 52 pasos de barca importantes, despois hai outros secundarios, pero con moito menos movimento, que ao mellor non reciben ou non son merecedores do nome de paso de barcas con nome propio e específico, pero que tamén poden cumprir esa función, e que os que aparecen refletidos son aqueles que sí están nas crónicas, que sí están na documentación e que sí teñen unha duración ao largo do tempo considerable ou prácticamente hasta o século, hasta ese mediados do século XIX, onde se liberaliza a circulación por as augas dos ríos, e neste caso concreto do río Miño. Este número tan abundoso de pasos de barca nos daría casi unha media de un paso de barca cada 5 kilómetros. Por lo tanto, o río que separa, neste caso, por mor da presencia destes pasos e destas barcas, tamén une, ou non queda, en todo caso, a dinámica socioeconómica truncada por esa fronteira natural que supón un cauce de auga, non? E aquí algunhas fotos desas barcas de paso, desas grandes barcas de paso, como é esta de Chouzán, donde aí vemos varias familias que se xuntaron e que cruzan dun lado ao outro, e por a vestimenta parece que nun día de festa, non?
moi habitual este tipo de imágenes e é un dos usos, obviamente, para comunicarse e ir dun lado a outro. Sería, neste caso concreto, que é Chouzán, sería unha tolemia pois subir hasta Belesar para cruzar ou baixar hasta Ourense para cruzar, non? E aquí temos outra gran barcaza, esta xa é no Ribeiro. Bueno, non se ve moi ben a imaxe, pero dentro desa barca vai unha xugada de vacas cargada con un pipo. Isto nos dá a idea da gran envergadura que teñen este tipo de embarcacións ou este tipo de barcas. E tamén hai outro detalle relevante aquí nesta foto, e é que as grandes barcas de paso admiten dous sistemas de desplazamento ou de rema específica, que remar corremos cruzados pero simétricos, e aquí van asimétricos, un gran remo adiante e outro gran remo atrás para mover unha embarcación que neste caso ven oscilando entre os 8 e os 12 metros de largo por 2,5, 3 de ancho. Aquí temos outra gran barcaza de paso, tamén na provincia de Ourense, onde se aprecia a envergadura que teñen estes vehículos, e que un equipo pode ver perfectamente que pode entrar esa xugada de bois ou de vacas, pode entrar gando, pode entrar prácticamente de todo, non?